Celme é un proxecto que arrancamos Dori, que é a miña parella, e máis eu, no 2016. Somos enxeñeiros industriais, pero bueno, que decidimos dar un pequeno xiro vital. Gustábanos moito o mundo do viño, empezou de forma así un pouco casual, apuntámonos a uns cursos de cata, empezamos a ter un interés crecente hasta que isto explotou e no 2016 mercamos 2 hectáreas de viñedo, aquí en denominación de orixe Ribeiro, hectárea media de blanco, media de tinto, e empezamos a traballar. Collemos o nome de Celme para a adega porque é unha palabra galega que significa esencia ou a mellor parte de algo, e é tamén o nome dun pequeno barrio, dun pobo, dunha aldea en Abadín, en Lugo, que é onde naceu o meu pai e miña avoa, e toda esa parte da miña familia. Gustábanos, ten ese doble significado, o significado personal para min e o significado da palabra. Nosotros, estamos acollidos á figura de colleiteiros, vale? Que recolle a denominación de orixe Ribeiro, que o que implica é que somos productores e elaboradores, é dicir, só elaboramos con uva propia. Entón, traballamos as nosas 2 hectáreas, traballámoslas en ecolóxico e todo o que sale de aí é co que facemos toda a gama de viños. Vamos elaborando cada variedade según vai estando madura, vale? Normalmente comezamos a principios de setembro e rematamos coas variedades tintas a finais dese mes. Facemos blanco, facemos tinto, facemos 2 vermús tamén, e o tostado, vale? As elaboracións así un pouco máis especiais son os vermús, vale? Porque é un pouco distinto, non hai moita xente que faga vermú, polo menos aquí no Ribeiro. Básicamente é unha maceración de viño con ervas, vale? Traballamos con algunha empresa que produce ervas aquí en ecolóxico en Galicia, facemos uns saquiños de tela de algodón e maceramos as ervas no viño, vale? Como se fai o vermú. E despois a elaboración un pouco máis especial é o tostado Ribeiro, un viño doce que se fai con uvas pacificadas, vale? En total son entre 15 e 20.000 racimos, vamos pola viña o día antes de facer propiamente, digamos, a vendima para coller os racimos que estén perfectos, traémolos para un secadeiro que temos aquí na adega e vámonos colgando un a un. Unha vez que pasan sobre 4 ou 5 meses, a uva deshidrátase un 70-80% e con eso descolgámoslo e con eso é co que facemos un viño que é doce. O deseño da imaxe foi unha cousa que intentamos cuidar moito, vale? Igual que cuidamos toda a parte da producción, un pouco adecuamos o envasado ás distintas elaboracións. Na botella do tostado, por exemplo, fixemos unha serigrafía que ilustra un pouco o proceso de colgado da uva. Os vermús, por exemplo, levan o diseño das ervas na parte interior, digamos, da etiqueta, é unha etiqueta impresa nas 2 caras. Tamén os embotellamos de forma un pelín diferente porque van con tapón de cristal, porque o consumo do vermú é un pouco diferente, vale? Tomas un vermú, pero igual non tomas unha botella, entón non se estropea tan rápido como se pode estropear un viño unha vez que o abres, entonces vai con un taponciño de cristal que é moito máis fácil para agardar, para abrir e pechar as veces que necesites. Traballamos nas zonas nas que podemos chegarnos directamente, temos a veces, traballamos directamente con restaurantes, moitos, restaurantes de gama media alta, estrellas Michelin, ese tipo de cousas. E traballamos tamén con algunha pequena tienda de produtos ecolóxicos e de pequenos produtores. E despois en zonas onde non chegamos nós, traballamos con distribuidores. Aquí onde máis vendemos é principalmente en Galicia, tamén algo a nivel nacional e algunha pequena cousa de exportación, pero en ningún sitio se nos trata con tanto cariño como en Galicia. Tamén porque fora de Galicia non se nos conoce tanto, sabes? Conócense máis outras zonas vitícolas, o Ribeiro é a denominación de orixe máis antiga de Galicia, é unha denominación de orixe histórica a nivel nacional tamén e a nivel europeo, tuvo épocas de estar posicionado entre os mellores viños do mundo, pero eso cambiou. Entón, hoxe en día, somos unha denominación de orixe pequena, máis, entre moitas, e iso a veces tamén fai un pouco máis complicado, sabes, de ir a un sitio onde xa conocen a zona, onde xa traballan con outras bodegas da zona, tal, a veces facilita un pouco o traballo.